A nova normalidade obriga a moitos concellos a ter que cancelar as súas festas. Unha decisión que o goberno de Moraña esquivou adaptando a súa festa do Carneiro ao Espeto á nova situación de crise sanitaria. O asado mantense o día principal, pero non se celebrará a comida popular. Pois o asado se vai a manter. Quixemos manter ese símbolo da festa do Carneiro Espeto, xa que é viable desde o punto de vista da seguridade e do punto de vista das medidas sanitarias que as administracións responsables nos están trasladando aos concellos e quixemos pois mantelo, non? Entonces, pois deste xeito, a maneira de poder recoller ese lote pois vai ser acercándose á zona do asado, co seu vehículo recollerán o lote e se trasladarán xa á zona pois onde se xunten esas familias e eses grupos de amigos para que non deixemos de comer carneiro este ano 2020. As reservas de comida teñen que facerse con antelación. O Concello porá a venda este ano 2 lotes diferentes de carneiro ao espeto. Bueno, damos a opción este ano como maneira extraordinaria, non, ante esta situación, que aparte de ter o lote completo, como se viña facendo en todas as edicións para un máximo de 20 personas, 300 euros, pois ter o que é o medio lote, non, que estaría pois preparado para en torno a unhas 10 personas e o precio sería 150 euros. Por lo tanto, vamos a ter o lote completo e o medio lote para axustalo tamén máis ao número das personas que conformen ese grupo, non? Non corren a mesma sorte os eventos deportivos e as verbenas que terán que cancelarse. No seu lugar, o Concello traballa nunha programación cultural adaptada á nova situación para que goce a veciñanza de Moraña. Todos os eventos deportivos que viñamos facendo, como é o torneo de básquet 3x3, o que é a carreira popular de atletismo tamén, o que é o torneo do Carneiro Espeto de fútbol, ou igual pois que o Festival Folclórico que organizaba a Asociación tamén de Baile Tradicional Seixebra. Eses eventos foron cancelados, pero si vamos a dar ao largo dese fin de semana e semanas previas por unha serie de actividades culturais e de actividades para os máis cativos tamén, que, bueno, desde o punto de vista da normativa de seguridade, da normativa que nos trasladan as autoridades sanitarias, pois son viables. Dende o Concello agardan bater o seu récord chegando aos 4.200 comensais. Tamén matizan que tanto o asado como a recollida de lotes e as actividades culturais faránse garantindo todas as medidas sanitarias para velar pola seguridade dos traballadores e da veciñanza.